Cando o inverno aperta e a terra dorme baixo o frío, hai un son no macizo central que a desperta. Non é trono, non é guerra, é o fulión. É unha das manifestacións máis antigas do Entroido da zona, con moita identidade comunitaria. Os fulións forman parte do ciclo do entroido tradicional do Oriente ourensán, especialmente nas parroquias dos concellos de Trives, Viana do Bolo, Vilariño de Conso, Manzaneda, O Bolo, A Veiga, Chandresa, Petín e A Gudiña. A tradición está relacionada co entroido máis ancestral. O ruído dos fulións simboliza espantar os malos espíritos, anunciar a chegada da festa e celebrar o final do inverno. Hoxe, nun contexto de despoboamento e cambio social, o fulión converteuse tamén nun símbolo de resistencia cultural. Moitas aldeas que viron marchar a súa xente manteñen viva esta tradición grazas ao compromiso colectivo. Os máis novos aprenden dos maiores e voltan á aldea para o fulión, mantendo deste xeito a unión coas orixes. O fulión non está só. No marco do entroido de Viana do Bolo e do entroido de Vilariño de Conso, acompáñao outras figuras tradicionais que lle abren paso e lle dan cor e movimento, os boteiros. Mentres en Manzaneda son as máscaras as que cumpren esta función.
fulión é moito máis ca un grupo de percusión. É identidade, é pertenza, é memoria colectiva. O fulión é tamén unha forma de identidade parroquial. Cada grupo representa unha aldea ou barrio. Esta xuntanza de tribes pretende ser unha pequena mostra destes fulións. En total, 13 fulións que representan o sentir do Oriente ourensán. Veiga, as figuras tradicionais son o boi, que simboliza a forza, o mundo rural e a fertilidade, os charrelos, que naceron en Baños sendo recuperada a súa figura no 2014, e a morte. O fulión caracterízase por grupos numerosos de percusionistas, uso predominante de bombos grandes afinados de forma tradicional e apeiros de labranza percutidos, ritmo constante, grave e repetitivo, percorridos polas rúas e polas aldeas durante as semanas previas ao entroido. Durante xeracións, as familias transmitiron os ritmos e os percorridos como quen transmite un segredo antigo. Non hai partitura escrita. O compás apréndese escoitando, sentindo, camiñando xuntos. O territorio explica moito desta tradición. O macizo central ourensán foi, históricamente, terra de illamento, de longos invernos e de traballo duro. A montaña non concede facilidades. Quizáis por iso o fulión é tan contundente. O seu son é unha resposta á dureza do entorno. É unha maneira de dicirlle á noite e ao frío que a comunidade resiste. O fulión percorre as aldeas como un rito de paso, como unha chamada á unión. Antigamente tamén servía para visitar lugares, para anunciar a chegada do entroido, para reforzar vínculos entre parroquias veciñas. Cando dous fulións se atopan, prodúcese un diálogo sonoro. Non hai palabras, só ritmo fronte a ritmo, forza fronte a forza. O seu son anuncia a chegada do boteiro ou da máscara, figuras emblemáticas da zona que saltan e danzan
mentres o fulión marca o compás. Sen o fulión, o boteiro e a máscara non terían soporte rítmico nin forza escénica.